Hola, ¿qué tal? ¿Qué tal? ¿Qué pasa, manita? ¡Ándale! Perdoe, pero é que teño chamada de outros huéspedes que están aquí no hotel queixándose de ruidos que veñen desta habitación. ¿Qué ruidos? Pois dixéronme que eran uns ruidos así como un... bum, bum, bum. ¿Así? Concretamente así, sí. Pois aquí non é. Pois hai moita xente queixándose agora mesmo en recepción e isto podemos descartar totalmente que sexo nesta habitación non hai, vendo as súas pintas. Bueno, é que vamos ao partido meus cuñados máis eu. Vamos ver o España-Uruguai. Ah, pois pareceme fenomenal, pero respete o descanso dos demais, por favor. Isto é un hotel. A xente ven buscando aquí a Guadalajara tranquilidade. Vale? Gracias. ¡Ándale, manita! Por certo, unha pregunta. ¿Qué se le ofrece, manita? Pódese saber por que fala como o sobriño anormal de Cantinflas? Esto es Guadalajara. ¡Viva México, cabrones! Sí, isto é Guadalajara, efectivamente. Provincia de Guadalajara, Castilla-La Mancha, España. Non me jodas que nos equivocamos de Guadalajara. Nosotros íbamos ver o partido a Guadalajara, México. Pois isto é Guadalajara, España. Bueno, no. É que sempre vamos a Guadalajara, a un bar, que sempre nos poñen un cacahuetos hasta fartar, entonces sempre íbamos ver o partido ali a Guadalajara. Moi ben, botaría escoitando horas a súa historia, pero teño moito que facer. Que non se volva a repetir o do ruido, vale? Moitas gracias. Cal, este. Bueno, Julito, no vas a creer, está cheo de españoles, por todos los lados. Uruguayos ni uno, ainda non vi ni o primeiro. Pero españoles está a tope de españoles, Que os uruguayos e mexicanos teñen moita manía de dormir a sexta co segundo vale, tempo, pois, a prórroga, será os eso. penaltis e todo. Bueno, outra vez cama de matrimonio, ¿no? Sí. Bueno, non pasa nada. Estará moi cerca o estadio, o campo de fútbol. Está cerca ou non? Cerca relativamente. Eu vou dormir deste lado, vale? Primeiro peido que bote, xa te tiro polo balcón en baixo. Xa te aviso ahora mesmo. Vou mirar. Non che vai pegar o sono. Vou mirar aquí en Google Maps a ver a que distancia está o estadio. Estadio de Guadalajara, España, Uruguai. Escollimos o hotel moi lonxe do campo, eh? Que pasa? Aquí pon que o campo está a 12.400 kilómetros. Oi, pon que o campo está a 12.000 kilómetros. Espera, a ver. Por onde te manda? Mándame por Canadá. Claro, é que fai a ruta. Dallas, subimos a Chicago, vais a Boston e despois vai para Guadalajara outra vez. Vai dar moita volta. Pero aquí te manda por onde está a carretera mellor. Non está tan... Vale. Bueno, pois aquí estamos en México. O que se me fixo é moi corto o vuelo, eh? Que dicían que eran 12 horas, eu quedei dormido, para mí como pareceronme 2. Cando me di cuenta xa estamos aquí en Guadalajara, México. Bueno, voume dar unha ducha e vamos para o estadio, vale? Chao. Moncho, Vamos a duchar, veña. Moncho, Dime. por que non vemos na televisión mellor? O qué? O partido. Vamos a ver o partido na televisión. Vimos a México para ver o partido, vamos a ver na televisión. Veña, voume dar unha ducha e vamos, veña, vamos. Ai,
Engordacho. No, pero as entradas. Quedaron as entradas na casa. Como che quedaron as entradas? Ah, pero teño a seu... Quedaron na casa. Nada, teño a seu aquí. No, que vamos pola tele, que me quedaron na casa e vamos pola tele. Teño a seu no móvil aquí. Teño aquí as entradas no móvil, sí, menos mal. Vamos a fazer unha cousa. Vamos tirando e xa me ducharei cando volvamos, vale? Venga, vámonos. España! Vámonos. Moncho, Vamos. Moncho. Que? Espera, teño que contarche unha cousa. Estás falangeiro aquí en México, deuche por falar, eh? A ver, non... Sentín a chamada. Sentiche? A chamada. Teño que ir ver ao Papa. Papa León, te queremos un montón. Pero tú estás tonto. Pero como... O Papa xa non está en España, que vai no Vaticano. Xa tú ao Vaticano non podes ver que non colles, que o Vaticano é moi pequeno. Veña, vámonos. Venga. Ah, que lo teño no pecho. Mareome. Mareo. Vamos, Jolito. Que me vas a deixar sordo. Que non chegamos ao partido, que estamos en México. Veña, vamos para lá. Vamos. Mira que hora é. Xa Cucurella leva 2 botes de champú xa. E tú estás ainda aquí. Moncho. A ver, séntate. Que pasou? Teño que decir xa. Joder, que desde que baixache do avión non fa máis que falar, eh? A ver, veña, dime. Sí. Xa estuve antes aquí, igual non me expliquei con claridade. O Gran Hotel Guadalajara é para o descanso. Xa yo dixen antes ao seu compañeiro. Xa. Nosotros vinimos de España. We are Spain. How to key. Ah, México. Lindo y querido. How do you do? ¿Cómo estáis? Voy a falar no seu idioma. La cucaracha. Ya no puede caminar porque le falta, porque no tiene las 2 patitas de atrás. ¿Non dicen aquí así? No. ¿Non dicen aquí así? No, aquí non decimos eso. Ándele, cuate, aquí hay tomate. Vamos a ver, neste hotel está prohibido calquer tipo de droga, eh? Xa. Non sei que está pasando aquí, pero isto é Guadalajara. Claro. Sí. Nos vimos ver o partido España-Uruguay aquí en Guadalajara, México. Guadalajara, España. Estamos en Guadalajara, España, Julito. E ahora que facemos? Pois xa quedamos aquí. Hello? En 2030 o Mundial en España é o que le vamos a adiantar.